O mundo está repleto de galegos, traballando no Xapón, estudando en Alemaña, emigrados en Suiza, facendo as Américas. Vaiamos onde vaiamos, o refraneiro galego di que toparemos un galego, incluso na lúa. Pero cada un deles é diferente e único. Carlos Casares plasma estas diferencias nos seus relatos para nenos que compoñen a Galiña Azul. É unha galiña moi bonita e rara. Pon ovos de colores. Xa puxo 2 marelos, un rosa e 3 verde mar. Ademais, non di caracá como as outras galiñas, senón que di corocó. E isto ten preocupados as autoridades. A través da historia, mostrase a intolerancia e injusticia da sociedade que segue tan presente a pesar dos anos. Casares quere transmitir valores como a diversidade e solidaridade e ensinarnos que debemos buscar a felicidade loitando pola nosa propia identidade. Nós queremos transmitir estes mesmos valores a través da mascota da Escola Municipal de Música de Meaño, o mosquito inaudito. Ele é moi diferente e único, ao igual que cada galego, pero temos algo en común, a música. Para nós é o mellor mosquito, xa que toca rock e non pica polas noites. Atended a historia do noso mosquito. Canción ao mosquito, Xoán Curiel. Liberóse,